A Deputación continúa a promover os oficios tradicionais. Nesta ocasión, os ferreiros da provincia e a fronteira asturiana. Trátase dun fotoensaio que reflicte a realidade do oficio. Recolle máis de 150 fotografías realizadas en 23 concellos de Lugo, 6 de Asturias e un de León, todos fronteirizos coa provincia, representando un espazo xeográfico marcado polo traballo metalúrxico. Tamén conta con retratos dos artesáns e as súas familias e están representados o seu entorno, o seu estilo de vida, así como as ruínas das grandes metalúrxicas abandonadas no século XIX.